22 millóns ao lixo. Non me credes? 2,2 millóns ao ano durante 10 anos. E cunha prórroga sen límite, por suposto. Este é o contrato que quere agasallar o goberno a unha empresa privada. Quizáis FCC? Porque saben perfectamente que estes contratos son os que sosteñen os gobernos da dereita, non? Estas empresas, estas multinacionais, porque este contrato está feito a dedo. Eu xa che digo quen vai a ser o adxudicatario. Me atrevería a decir que empeza por F e acaba por C. Me atrevería a decir, tempo ao tempo, nos veremos. Pero me atrevería a decir que empeza por F, acaba por C e leva no medio outra C. A ver si acerta Pontareas en común. A verdade é que vostede é un visionario. Non teño ese coñecemento que ten vostede para determinarse a quen vai a ser a adxudicataria. Somos un visionario. Non, digo que vostede xa o dá por feito, non? Isto vai a costar o 10% do orzamento municipal. E vamos a hipotecar a esta corporación e a dúas corporacións máis. E logo os custos. Carballo, nos orzamentos de 2025, 995.000 euros. Lalín, 1 millón de euros. Marín, 1.700.000. Ribeira, 850.000. E Pontareas, 2.200.000. E non se explica por qué. Sabías que por culpa do goberno local imos pagar todo un 85% máis na taxa de lixo? Nós témolo claro. É necesario fuxir das privatizacións dos servizos públicos e apostar por un modelo de municipalización. Porque o concelleiro non está disposto a estudiar, non está disposto a aplicar a ciencia, non está disposto a unha recollida do século XXI. O concelleiro o único que está disposto é a contratar a unha empresa para facer unha ordenanza, darlle 10.000 euros a esa empresa e logo repartir o pastel. Porque o concelleiro non está disposto a facer política. Por eso non entra a discutir con Pontareas en común estas cousas. Que a propia oposición se esconde tamén, non? É dicir, se esconden porque eles defenden o modelo da privatización. E por eso está Pontareas en común aquí. Non está por outra cousa. Está porque tanto monta tanto, porque o anterior goberno e o goberno actual apostan pola privatización de servizos. Se van a municipalizar servizos cando Pontareas en común goberne. Non hai outra solución. O outro é privatización.